Punto 1. Rematar no máis breve prazo de tempo posible as proposicións e recollida de mostras que comenzarán nos vindeiros días nos solos contaminados con lindano no lugar de contrasto. 2. Unha vez coñecidos os resultados de estudio localizadas as zonas contaminadas, realizar en colaboración co Concello un proxecto de descontaminación das zonas afectadas no primeiro trimestre deste ano. Este proxecto deberá comezar a executarse ao longo do ano 2018. 3. Continuar adoptando en coordinación e colaboración co Concello do Porriño as medidas preventivas necesarias para evitar riscos para a saúde das persoas. 4. Realizar un estudo da presenza do lindano en todo o Concello do Porriño e na súa contorna, tendo en conta as achegas e colaboración dos veciños e veciñas afectadas. 5. Dirixirse ao Estado para solicitar colaboración e apoio económico para a localización e retirada do lindano. 6. Realizar as analíticas pertinentes á veciñanza que reside nos lugares onde se confirma a presenza de residuos tóxicos que superen os valores máximos permitidos. E 7. Colaborar coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil e co Concello do Porriño para garantir o abastecemento inmediato de auga á poboación afectada.